Bueno, pois, moi bo día, que ademais está bo de verdade. E moitas gracias aos organizadores, Ernesto, Guillermo, Luís, por convidarme a participar nesta xornada, non? E especialmente pois a Guillermo, non? Que estando convalecente pois dunha operación importante, pois se acercou aquí para presentarme polas súas amables palabras. Bueno, entrando xa no tema que me toca a min, as producións non madeireiras do monte, que é unha temática a que levo dedicado pois prácticamente toda a miña vida profesional, de que no eido da docencia e da investigación. Eu creo que todos estamos de acordo en que, en xeral, en Galicia, pois a produción principal dos montes pois é a madeira, non? Pero hai outras producións, esas que chamamos a veces produtos secundarios, produtos complementarios do monte ou produtos non madeireiros, que ás veces son produtos tangibles, outras veces son servizos que o monte ofrece, e non somente aos propietarios, sino moitas veces á sociedade en xeral, e que teñen tamén a súa importancia, incluso desde o punto de vista económico, podendo, en algúns casos, achegarse o valor da produción madeireira. Bueno, a verdade é que hai moitos produtos e servizos non madeireiros que nos ofrece o monte, non? Eu voume centrar nos tres primeiros que anotei aí, por non alongarme demasiado, que son os froitos e sementes de árbores. Aí entrarían en Galicia, pois, fundamentalmente o castiñeiro e a castaña. Noutras comunidades autónomas, pois, ten moita importancia, por exemplo, a semente do piñeiro manso, do pino piñonero, os piñóns, que teñen máis valor incluso, que o valor da madeira. Os aproveitamentos de pastos, pasteiros, sistemas silvopastorais, é dicir, como combinar o gando, o pastoreo, co arboredo, coa finalidade de mellorar a produción do monte, engadindo a produción de madeira a produción de carne dos animais, e tamén con aspectos beneficiosos desde outros puntos de vista, por exemplo, a reducción do risco de incendios forestais, e o aproveitamento dos cogomelos silvestres. Pero, bueno, hai moitos outros produtos non madeireiros, por exemplo, as plantas medicinais, aromáticas, tintóreas, moitas plantas medicinais que teñen un interese comercial, pois crecen silvestres, crecen ventureiras nos montes galegos. Aínda que eu neste eido sempre defendín o cultivo, para non sobreexplotar as producións silvestres, as poblacións silvestres. O mel e outros produtos relacionados coa abella melífera, incluso o veleno, a pitosina, pois que ten propiedades médicas e utilidade médica. O mel en Galicia é esencialmente un produto forestal, un produto ligado ao monte, nas zonas de litoral o mel de eucalipto, e nas zonas de interior pois teñen importancia como plantas melíferas o castiñeiro, varias ericáceas, as uces, entre outras. A cortiza, o corcho, que é o principal produto desde o punto de vista económico do sobreiro, o alcornoque, unha especie que no contexto do cambio climático que temos en riba, pois seguramente pode ser ou debe ser tida en conta nas plantacións forestais na actualidade e no futuro próximo. A resina, que xa se está aproveitando nalgúns montes galegos, os pequenos froitos, como o framboeseiro, o groselleiro, a arandeira, que crecen tamén ventureiros, algunhas especies nos montes galegos, e que hai varios montes en Galicia, algúns particulares, outros montes veciñas de Mancomún, que teñen explotacións importantes, por exemplo, de arandeira. A biomasa, da que nos falaba o ponente anterior, entre outros aproveitamentos
enerxéticos, o mimbre, o esparto, non en montes de Galicia, pero sí en montes de climas áridos, non, do sur e sueste de España, pois tivo moita importancia no pasado. Ora, bueno, estáse recuperando algo. As plantas ornamentais, por exemplo, para verde de floristería, árbores enfeites relacionados co Nadal, a turba, o aproveitamento de turba tivo importancia, sobre todo no norte de Europa. En Galicia hai algunha explotación na Serra do Xistral, nos Montes do Bullo, que está todavía funcionando, pero é un aproveitamento cada vez máis limitado, non? Porque as turbeiras pois, son espazos importantes para a conservación, non? Son hábitats da Rede Natura 2000 e, polo tanto, pois actualmente xa non hai concesións, non? Para novos aproveitamentos de turba nos montes, non? O aproveitamento de areas, gravas, pedras, lousas, canteiras, aproveitamentos minerais en montes, caza e a pesca, os aproveitamentos enerxéticos dos que antes nos falaban, enerxía eólica, solar, hidroeléctrica, e logo servizos, non? Como a paisaxe, a calidade das augas, a biodiversidade, a conservación dos solos, os sumideiros de dióxido de carbono, polo tanto, a mitigación do cambio climático, o papel como filtros verdes e, polo tanto, de descontaminación de augas que chegan aos cursos de auga. E logo, bueno, como ecosistemas que son apreciados para os tempos de lecer, para o contacto ca natureza, para baños de bosque, etc. Servizos que os montes ofrecen á sociedade en xeral e que moitas veces, ou casi nunca, pois son retribuídos aos propietarios, non? Que dos montes que os xeneran. Entrando xa neses tres aproveitamentos que anunciaba que é nos que me vou a centrar, non? O aproveitamento de froitos de árbores, os cogomelos e os pastos, comezamos polos froitos, non? E aí, entre os froitos de árbores, ainda que en Galicia pois temos tamén algunha produción de noces, algunha produción de abelás, que incluso se comercializan en algunhas feiras do rural, pero o principal produto neste grupo pois son as castañas, non? Os froitos do castiñeiro, que, ademais, Galicia produce a metade das castañas que se comercializan anualmente en España, unhas 20.000 toneladas aproximadamente, ainda que hai variación, lóxicamente, de uns anos a outros, non? Podemos diferenciar dous grandes tipos de soutos. Soutos son os bosques de castiñeiro, bosques nos que normalmente dominan estas árbores, non? Os soutos mansos, que teñen interese para producir froitos, castañas e madeira, que normalmente son plantacións de castiñeiros enxertados. O portaenxerto, o padrón, pode ser castaña sativa, que é o noso castiñeiro, o castiñeiro europeo, ou poden ser castaña coudercí, que son os castiñeiros híbridos resistentes á doenza da tinta, que son cruces do castañeiro noso, europeo, castaña sativa, con castiñeiros chineses, castaña molísima, ou xaponeses, castaña crenata. Estes castiñeiros asiáticos son resistentes á tinta, e entonces, cando no século XIX e principios do XX pois causou grandes estragos nos outros galegos a doenza da tinta, pois acudiuse á loita xenética, cruzando, hibridando o noso castiñeiro con estes castiñeiros asiáticos. E tamén poden ser clóns de castiñeiros híbridos resistentes á tinta, produtores directos de castaña, porque dentro dos máis de 100 clóns de castiñeiro híbrido resistente á tinta que se seleccionaron en Galicia, pois hai algúns que son máis próximos. Cando hai un cruzamento e hibridación, pois os descendentes, pois hai algúns moi próximos a un dos pais e outros moi próximos a outro dos pais. Dentro dos clóns híbridos hai algúns que se parecen moito ao castiñeiro europeo. E entón, eses son produtores de castaña de calidade, ou de bastante calidade. Entón, podese utilizar
facer plantacións con eses clóns, que son resistentes á doenza da tinta, polo menos en gran medida, e que producen directamente, sin necesidade de inxertalos, castañas de boa calidade. E hai outro tipo de soutos, que son os que se soen chamar soutos bravos, que a produción principal é a madeira, que son plantacións de castiñeiros do país, non inxertados, é dicir, castiñeiros bravos, francos, nados de semente, ou ben plantacións de clóns de castiñeiros híbridos resistentes á doenza da tinta, que teñen unha boa aptitude madeireira, é dicir, que teñen un bon porte forestal. Eu voume centrar sobre todo nos primeiros, nos outros mansos, nos que a produción principal é o froito, a castaño, aínda que hai algunhas variedades que producen madeira tamén aproveitable industrialmente. Bueno, a castaña, como comentaba antes, pois é unha produción en Galicia, pois temos unha produción importante de castaña, incluso desde o ano 2009 temos unha indicación xeográfica protexida, castaña de Galicia, que ampara as nosas castañas no mercado, tanto nacional como internacional, porque as castañas galegas son moi apreciadas no resto de Europa e exportanse a distintos países europeos, pero tamén a Asia e a América, sobre todo a América do Sur. Os prezos, bueno, varían un pouco duns anos a outros, non? Tamén do momento, non? Ao principio da temporada, pois os prezos son máis altos que cando a produción é máis abundante, normalmente sitúase entre un 20 e 2,50 euros para consumo en fresco, e entre 0,80 e 1,35 euros kilo por cando se dedican á industria, non? Aínda que, nalgúns outros nos que se cultivan variedades das que teñen, porque normalmente en Galicia os nosos outos, sobre todo os outos vellos, hai unha mestura de cultivares, de razas, non? E iso é un demérito fronte ao mercado, é dicir, que as pagan menos. Pagase máis cando é un produto homoxéneo, unha variedade que teña un calibre grande, que pele ben, que non estea moi tabicada, non? Nese caso pode chegar a 3-4 euros o kilo, é dicir, hai unha diferencia realmente moi importante. E sobre todo cando se crean soutos novos, porque nos vellos, nos centenarios, pois xa pouco podemos facer, pero cando se crean soutos novos é importante que pensar nunha produción homoxénea e en variedades das que teñen mellor aceptación no mercado, como é lógico. En Galicia temos aproximadamente unhas 30.000 hectáreas de soutos que se concentran sobre todo na parte oriental de Galicia, nas provincias de Lugo e de Ourense. A produción nestes soutos vellos pois soe situarse entre 1.000 e 2.000 kilos de castañas por hectárea, e da que, lógicamente, é variable duns anos a outros, sobre todo dependendo do clima e dos problemas sanitarios, o cal é unha produción bastante baixa, xa comparamos cos 5.000 kilos por hectárea que podemos conseguir nun souto creado actualmente, cunha variedade productiva e que nos ofreza castañas de boa calidade, das que teñen mellor aceptación no mercado. Se o facemos así, é dicir, un souto nas mellores condicións e coas mellores variedades, podemos chegar a eses 5.000 kilos por hectárea, que é unha produción traducido a euros, 5.000, 6.000 euros por hectárea, pois é unha produción moi alta, incluso superior a moitas producións agrícolas. Como vos comentaba, pois en Galicia comercializase anualmente uns 20 millóns de kilos de castaña, que é a mitade das que se comercializan en España. O 50% comercializase en fresco, o 40% en industria de primeira transformación, sobre todo conxelado, e o 10% en industria de segunda transformación, que son a fariña de castañas, castañas confitadas, marrón glacé,
etc. É un produto que ten un bo mercado, é dicir, que podemos, de feito, Galicia importa uns 10 millóns de unhas 10.000 toneladas anualmente, sobre todo de Portugal. É dicir, que hai campo, non, para seguir producindo, para seguir incrementando a produción. Bueno, o 30% vai ao mercado nacional, un 70-80% exportase a cerca de 30 países, como antes comentaba, e importamos 10.000 toneladas de Portugal. A produción de castaña pois é unha produción moi estacional, non? Como podedes apreciar aí nesa fotografía. Por exemplo, no gráfico de arriba, no ano 2014, fixemos estimacións en Soutos da provincia de Lugo, nos que se acadaron máis de 3.000 kilos por hectárea, e a produción concéntrase nos meses de outubro e novembro, fundamentalmente. Temos moitas variedades, moitos cultivares tradicionais. Aí aparece unha representación pois de cultivares que dos máis interesantes. Máis de 80 variedades cultivares temos en Galicia, dos cales 23 están registrados e, por lo tanto, se producen en viveiros e se comercializan, planta deles. Por lo tanto, é un acervo xenético moi importante que debemos conservar e transmitir ás xeracións que nos sucederán, non? Todas esas variedades, todos eses cultivares tradicionais de castañas que temos en Galicia. Aí podedes ver pois unha representación, non? Algúnas das máis importantes e das máis utilizadas actualmente, e ademais nas zonas nas que son máis apropiadas para eles, non? E incluso en función do tipo de consumo, en fresco ou para a industria. Por exemplo, a longal é unha especie moi apreciada para a industria, que é unha castaña moi pequeniña, pero pela moi ben e está moi pouco tabicada. E hai algunhas, non sei se puxen por aí algunha, a negral, hai unhas variedades que teñen importancia como polinizadoras, non? Cando se establece un souto novo, é moi importante poñer non somente cultivares produtores de castaña de boa calidade, senón tamén algún polinizador, porque hai moitos cultivares, moitas variedades que teñen uns estambres moi pequenos e entonces non polinizan. E se non polinizan, non fertilizan a flor femenina, pois non se van producir castañas. Por iso se aconsella poñer un polinizador aproximadamente cada 10 plantas, non? Como comentaba, tamén temos unha indicación xeográfica protexida, castaña de Galicia, non? Que traballa con todas as variedades autóctonas, todos os cultivares tradicionais de castiñeiro do europeo, de castaña sativa, e non permite as híbridas. As castañas de híbridos pois non son aceptadas no contexto da indicación xeográfica protexida de Galicia. E ten algunhas que, digamos, priorizadas ou preferidas esta indicación xeográfica, que son as que figuran aí, non? A Madelante, que é fundamentalmente de Ourense, a de Parede, moi extendida na provincia de Lugo, famosa, tamén ourensana, a Garrida ourensana e lucense, a Longal e ourensana, a Ventura e a Xudía, que son moi boas para fresco, e como polinizadores a Negral, a Picona, a Rapada e a Serodia. É moi importante ter en conta os polinizadores cando establecemos outros novos. Outra cuestión importante, cando imos establecer un souto novo, e, polo tanto, o normal é que fagamos unha plantación de castiñeiro híbrido, de castiñeiro enxertado, naquelas localidades nas que hai peligro da doenza da tinta, e normalmente por debaixo de 600-700 metros de altitude, é aconsellable utilizar como padrón, como portainxerto, o castiñeiro híbrido resistente á doenza da tinta e enxertalo con variedades de castiñeiro do país produtoras de castaña de calidade.
E aí é moi importante que haxa compatibilidade entre o portainxerto, o padrón, e o cultivar, a variedade. En este cadro, vedes, en vermello están indicados os clons híbridos que teñen maior afinidade, mellor compatibilidade para ser insertados con castiñeiro do país. Encerrados por un cadro amarelo, pois están outros clons que tamén teñen bastante afinidade, pero non tanta como os que están en vermello. Isto é moi importante, non? Porque se facemos un inxerto sobre un padrón que non ten boa compatibilidade, ao mellor prende o inxerto, pero aos poucos anos abortará, acabará secando, non irá adiante. En canto ás variedades recomendadas para as distintas zonas de Galicia, isto tamén é importante cando queremos establecer soutos novos, Galicia, un traballo do Centro de Investigación Forestal do Brizán establece 4 zonas, divide Galicia en 4 zonas, en función dos cultivares que van a ser apropiados para cada unha delas, e tamén dos portainxertos compatibles co castiñeiro do país que van mellor nesas zonas. A zona 1 é a zona atlántica, sería onde se encadraría precisamente a comarca na que estamos. A zona 2 pois é a Galicia interior, gran parte da provincia de Lugo. A zona 3 é o val do río Sil e a depresión do sur de Galicia. E a zona 4 son as montañas orientais de Galicia e do sur da provincia de Ourense. Entón, se nos centramos nesta zona, a zona 1, a Galicia Atlántica, pois as variedades recomendadas pois son as que vedes aí, a de parede, que realmente serviría para toda Galicia, e é unha variedade pois moi utilizada, a variedade luguesa, e logo, como polinizadores, as variedades Herodia e Picona. E en canto aos portainxertos recomendados, fixados que estamos na zona atlántica, zona de baixa altitude e, polo tanto, con peligro de incidencia da tinta, debemos insertar sobre patrón híbrido resistente á doenza da tinta, pois para esta zona, para a Galicia Atlántica, recomendanse, como de aí, padróns híbridos resistente ao mal da tinta, como eses tres que se citan aí. É dicir, que non é suficiente con ir ao viveiro, é dicir, quero castiñeiro híbrido, porque vou facer unha plantación e vou non insertar con variedades de sativa, sino que é importante ir ao viveiro e dicir, mira, quero o clon 7521, porque sei que é compatible coas variedades que eu vou insertar nel. Bueno, os outros vellos, os outros centenarios, non? Eses que quedan pois en comarcas como a Fonsagrada, Quiroga, Valdeorras, Riós, Vilar de Bos, pois teñen moitos problemas, non? Deles pois é a microparcelación, non? O problema do minifundio, non? O casi microfundio, non? Que temos no rural galego. Moitas veces dispersión física ademais desas parcelas. O tipo de propiedade, este castiñeiro, como podedes apreciar, pois ten aquí unha letra, H. En algunhas comarcas de Galicia, por exemplo, na Serra do Courel, na provincia de Lugo, pois o terreo do que medran os outros pois é unha propiedade colectiva, e logo sobre esa propiedade colectiva cada casa, cada propietario pois ten uns cuantos castiñeiros e diferencianos poñéndolles a inicial do nome da casa normalmente, non? O problema do despoboamento e o envellecemento da poboación no medio rural. Moitos propietarios descoñecidos ou asentistas, non? Hai comarcas de Galicia, pois non hai moito tempo,
Me contaba a persona que levaba a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural que estaban intentando facer un polígono agroforestal na provincia de Ourense e que o 50% das parcelas non se sabía quen era o propietario. As herdanzas non repartidas tamén é un problema moi frecuente en Galicia, non? Entonces, pois son propiedades que son de varios propietarios, de varios irmáns, por exemplo, e non se poñen de acordo en que facer con elas. Entonces, ainda que alguén as quixera, por exemplo, arrendar un souto, non? Para cultivalo, aplicar os tratamentos culturais e selvícolas necesarios e para facer un aproveitamento das castañas, pois non hai forma de que se poñan de acordo, non poden firmar un documento de cesión para alugalo, non? Tamén é un problema frecuente. E logo a mestura de variedades dos outos, como antes comentaba, non? Nestes outos vellos é moi frecuente que nunha superficie pequena pois haxa o mellor 4, 5, 6 ou máis variedades de castilleiro distintas, non? Isto, cando se implantaron eses outos, pois tiña a súa razón de ser, porque a castaña era moi importante na alimentación dos humanos e do gando doméstico, e así foi durante moitos séculos, non? Era a principal fonte de hidratos de carbono, ata que no século XIX se foi generalizando o cultivo da pataca, un cultivo importado de América. Entón, eran tan importantes as castañas que tiñan que garantir a colleita. Entón, plantaban unhas variedades de cedo, outras de tarde, non? Entón, se viña un ano con moitas xeadas, as de cedo non producían, pero as de tarde sí producían, non? Utilizaban as castañas de distintas formas, non? Asadas, cocidas. Entonces, tamén tiñan que garantir ter unha colleita de castañas de distintos cultivares según os usos aos que as iban a destinar, non? Tiñan, para garantir o aproveitamento de castaña, a utilización de castaña durante todo o ano, como é unha produción estacional, pois tiñan que secalas. Así secas, pois podían utilizalas ao longo do ano. Entón, tiñan que ter tamén variedades que se adaptaran ben para o proceso de secado. E iso é o que explica que mesturaran moitas variedades. Iso daquela tiñan utilidade, obviamente, pero actualmente é un demérito de cara á comercialización do produto, porque ofrecemos un produto moi heteroxéneo. E logo, pois, a situación fitosanitaria, non? Como sabedes, pois, o castilleiro pois ten moitos problemas sanitarios. Algúns se lles foron atallando, por exemplo, a tinta, cos híbridos resistentes á doenza da tinta. O chancro do castiñeiro, pois tamén con unha especie de vacunación, non? Coas cepas hipovirulentas que se inoculan e logo transmiten. Estas cepas hipovirulentas están parasitadas por un virus. E cando inoculamos o castiñeiro enfermo con estas cepas hipovirulentas, contaxian o virus as cepas agresivas, co cal as amortiguan. E funciona tamén bastante ben en Galicia esta especie de vacunación dos castiñeiros contra o problema do cancro. Mais recentemente, hai uns 15 anos, apareceu 10 ou 15 anos, apareceu a vespiña do castiñeiro, non? Bueno, pois tamén está bastante controlada co parasitoide, co Totimus sinensis. Pero, bueno, o castiñeiro pobre, pois, desde o punto de vista fitosanitario, parece que lle van caendo todas, non? É dicir, que tamén é unha problemática que debemos ter en conta se queremos establecer soutos novos. Temos en Galicia, desde o ano 2022, pois, un programa estratégico do castiñeiro e da produción de castaña, aprobado pola Xunta de Galicia, e estánse dedicando, bueno, pois, investimentos importantes a creación de novos soutos e a recuperación dos soutos antigos, dos soutos vellos. Estos son os eixes de intervención dese plan estratégico. Quería destacar
página seguinte. Prevese, a través dese plan estratégico, recuperar 8.000 hectáreas de soutos tradicionais, é dicir, de soutos centenarios, vellos. A recuperación fundamentalmente consiste na roza do sotobosque, na demouca rexuverecemento das copas, é un tratamento cultural que é necesario facer para manter unha boa produción e un bo calibre, un bo tamaño, unha boa calidade das castañas, é dicir, que é cepar, cortar os enxertos cada 20 ou 30 anos, non? E así renovar as copas periódicamente. Tamén se prevé plantar 16.000 hectáreas novas de castiñeiros, de plantacións para froito e para madeira, recuperar e conservar o patrimonio natural e cultural dos outos de castiñeiros e fixar poboación no rural galego. Estes son os obxectivos principais. Para o período 2022-2025, no que estamos, pois está habendo axudas para plantación, para novas plantacións de castiñeiro, tanto para froito como para madeira. Estánse fomentando as agrupacións de xestión conxunta de propietarios, tratando de superar así ese problema da parcelación, non? Do minifundio dos outos no rural e do terreo forestal en xeral en Galicia. Estas agrupacións de xestión conxunta é unha figura que contempla a Lei de Recuperación da Terra Agraria, que aprobou o Parlamento Galego no ano 2022, me parece tamén. Entonces, é unha dos varios intentos, non, que houve en Galicia para contrarrestar o problema do minifundio, non? Se lembraredes as UXFOR, non? Do goberno bipartito, a SOFOR, Sociedades de Fomento Forestal, xa do goberno actual, que non deron moito resultado, foron favas contadas as que se crearon, e agora, pois, inténtase con estas agrupacións de xestión conxunta de propietarios, que ten que ser un mínimo de 3 propietarios e unha superficie mínima de 10 hectáreas. Inicialmente era en Cotorredondo, pero agora pode ser en varias unidades, en varias parcelas. E tamén pretende, ou tamén este se está traballando, e hai axudas importantes para a recuperación de soutos vellos. Para este período 2022-2025, pois, prevese un investimento de 22 millóns de euros, que non é moito, pero menos dá unha pedra, non? Esta fotografía, pois, vedes ese tratamento cultural que vos decía que é necesario, que cada 20, 30 anos, pois, hai que cortar os enxertos e renovar así as copas, non? Normalmente, ás veces cortanse todos, non? No mesmo ano, co cal ese castiñeiro, pois, non vai producir durante uns cuantos anos, pero é habitual ir renovando parcialmente. Por exemplo, aquí cortáronse 2 ramas, pero quedaron outros enxertos todavía novos que están producindo. E logo, despois de facer esa operación, pois as zonas onde se fixo o corte do enxerto rebrotan, e haberá que facer unha selección dos rebrotes para que queden, pois, uns cuantos, 4, 5, 6, que producirán durante 20, 30 anos ata que se volve a iniciar o ciclo coa poda, coa demouca. Outro produto madeireiro importante nos montes galegos, pois, son os cogomelos. Ademais, Galicia, pois, é un país moi bo para a produción micolóxica por as nosas circunstancias climáticas, abundancia de humidade, e moitas zonas temperaturas suaves, e tamén porque temos bosques nos que se crían as mellores especies, as especies de cogumelos que teñen un maior interese comercial. Porque as especies máis importantes son micorríficas, é dicir, que o micelio do fungo, a parte vegetativa do fungo, vive asociada ás raíces das árbores. Por lo tanto,
estas especies micorríficas soamente as imos atopar donde haxa árbores, en bosques ou plantacións forestais. Hai 3 especies que son as, ainda que se comercializa algunha máis, hai 3 especies que son as máis importantes, non? Esta, que vemos na fotografía, os boletus do grupo Edulis, este é o pinícola. Estes boletus do grupo Edulis pois son os cogumelos que en Galicia están reportando máis beneficios, non, os recolectores. É o cogumelo que se comercializa en maior medida, en máis cantidade en Galicia, aproximadamente, ainda que é moi variable, non, duns anos a outros, porque o clima pode ser moi variable, pero, bueno, unhas 2.000 toneladas aproximadamente ao ano como promedio. Outra especie interesante é a cantarela, o Cantarellus divarius, que se comercializa tamén, pero en menos cantidade. E o níscalo, os lactarius do grupo Deliciosus, pois tamén esta é a especie máis importante comercialmente falando en España, pero en Galicia superan os boletus do grupo Edulis, as andoas ou bolouros. E dicía que en Galicia pois temos hábitats apropiados para a produción destes cogumelos, non? Por iso temos unha excelente produción. Ademais, os nosos cogumelos, cando se analizan, pois non teñen ningún problema que poda comprometer, desde o punto de vista sanitario, o seu consumo, non? Como sucede con moitos que veñen do este de Europa, que teñen contaminacións por metais pesados e por radiactividade en moitos casos. Incluso, en algún momento se pensou en facer tamén unha indicación xeográfica protexida, unha etiqueta de calidade e de identidade para os nosos cogumelos. Decía que temos bons ecosistemas, bons bosques para a produción destes cogumelos, por exemplo, piñeirais. Estamos vendo unha fotografía un piñeiral de pino silvestre, pero tamén no de pino insigne e no de pino do país se producen níscalos, lactarius do grupo Deliciosus, bolouros, boletus do grupo Edulis e incluso cantarelas tamén, non? E ata indo, un repando, a lingua de vaca que tamén se comercializa algo en Galicia. Os outros de Castiñeiros tamén é outro bon ecosistema para a produción de cogumelos. Nos outros podemos atopar boletus do grupo Edulis, andoas ou bolouros e tamén cantarelas. En cambio, os níscalos son exclusivos dos pilleirais. E temos tamén carballeiras, non? Bosques de distintos tipos de carballos que tamén son bons ecosistemas desde o punto de vista da produción de bolouros, de boletus do grupo Edulis e cantarelas. Esta é unha medición, non, de produción de cogumelos que fixemos nos en Soutos da Serra do Courel. Destaca a produción de cantarelos do grupo Cibarius, é dicir, de cantarelas. Vedes que a produción é unha produción máis ben de primavera, se concentra sobre todo no meses de maio, xuño e algo en xullo, pero as cantidades son moi importantes, non? Porque superan os 100 kilos, nesa estimación, nesa medición que fixemos en parcelas de Soutos do Courel, superan os 100 kilos de cogumelos por hectárea, non? 100 kilos por hectárea, a un precio medio de 6 euros por kilo, pois son 600 euros por hectárea e ano, non? Que é unha produción importante. Pensade que a de castañas pode estar entre 1.000 e 2.000 kilos, a 1 euro por kilo sería entre 1.000 e 2.000 euros, é dicir, que é a cuarta parte, ou máis da cuarta parte do valor da produción de castañas. Que podemos facer para mellorar a produción de cogumelos ou para darlle importancia, darlle peso a esta produción? Bueno, en primeiro lugar, repoboar, facer plantacións das especies arbóreas coas que se asocian os fungos que producen os cogumelos de maior interese comercial. A micorización. Aquí
Decía que os fungos máis interesantes, os cogumelos máis interesantes son os carpóforos, os corpos de fructificación de fungos micorrícicos, cuxo micelio se asocia ás raíces das árbores. Entón, unha opción, o primeiro que se nos ocurre é dicir, home, pois podíamos plantar xa que as plantas que imos introducir, que imos plantar, pois leven xa o micelio do fungo nas súas raíces, é dicir, que o viveiro nos ofreza planta micorrizada. E iso hai viveiros que producen, que venden planta de piñeiro micorrizada con lactarius, con níscalos, ou planta de castiñeiro ou de piñeiro micorrizada con boletus, con andoas, con bolouros. O que sucede é que, en moitos casos, esas plantas, cando se levan ao monte, cando se fai a plantación, pois logo non dá resultado do punto de vista da produción de cogumelos, non? O sea, un espera que aos 4 ou 5 anos empeza que aquilo sexa xa este cuberto, non, de boletus ou de níscalos, e iso non sucede, non? Bueno, estos son fotografías de micorrizas colonizando as raíces de árbore. Outra forma de mellorar a produción son os tratamentos silvícolas e tratamentos culturais, é dicir, aplicar tratamentos como as podas, como claras do arboredo, como fertilización do solo, rega no verán, pois tamén pode axudar. E logo debemos ter en conta que as mellores especies, como as que acabamos de comentar, aparecen en ecosistemas maduros, o sea, non cabe que esperemos que facer unha plantación e os 2, 3, 4, 5 anos, pois imos ter aí unha gran produción destes cogumelos de mellor calidade. Esta é outra experiencia que fixemos estes últimos anos en Lugo, no piñeiral maduro de Pino radiata, no que se fixeron uns tratamentos silvícolas, fixeronse unha clara débil, unha clara intermedia e unha clara moi intensa, moi forte, non? Entón, se comparades a produción na parcela testigo, é dicir, onde non se fixeron as claras, coas parcelas onde si se fixo este tratamento silvícola, pois vese que este tratamento de claras pois mellora de forma moi importante a produción de cogumelos de interese comercial. Este sería pois un pouco o estado ideal, non, dun piñeiral desde o punto de vista da produción de cogumelos, non? Que non teña moito mato, que non haxa ericáceas, toxos, xestas, silvas, fentos, e que este empradizado, non? De forma natural ou de forma artificial. E por último, pois vamos falar un pouquiño do pastoreo e silvopastoreo. Como vos decía, pois bueno, pois o silvopastoreo é a combinación, non, de arboredo e animais, non? Neste caso, pois é unha plantación de cerdeiras para madeira no concello de Boimorto, que estaban facendo un tratamento da vegetación, sobre todo erva, non? E algunhas silvas, con herbicidas, con glifosato, e nos fixemos ali unha pequena experiencia con ovellas, viron que funcionaba, e agora pois teñen un rebaño de 300 ou 400 ovellas que fai esa función, non gastan en herbicida, teñen a produción dos años, non, das ovellas, e ademais pois é un sistema pois moito máis ambientalmente, ecolóxicamente, pois moito máis asumible. Esta é unha fotografía que a mí me gusta moito enseñar, non? Tamén corresponde a unha experiencia nosa na que nun piñeiral no que as especies arbóreas eran piñeiro silvestre e piñeiro pináster, introducimos para controlar o mato un rebaño de cabras e ovellas, unha cabra e 3 ovellas por hectárea.
E entón fixemos unhas parcelas de exclusión ao gando. Estas parcelas de 10 por 10 metros nas que o gando non pode entrar, non? E ao cabo de poucos anos, pois vedes a diferencia, non? A zona exterior, a parcela de exclusión que está empradizada de forma natural debido ao pastoreo do gando, e a zona onde non poden entrar as cabras e as ovellas, nas que o toxo se disparou dunha forma importante, non? Outro tipo de experiencias que nós temos feito sobre sistemas silvopastorais: implantación de pradeira, en este caso implantación de pradeira con raigras inglés, raigras italiano, trevo branco e trevo violeta, e logo plantación de bidueiros, o que se ve en no primeiro plano, e piñeiro insigne, o que se ve no fondo, non? O cal durante varios anos, 6, 8, 10 anos, pois a pradeira produce prácticamente como se non houbera árbores, porque as árbores non asombran o solo, e logo pois vai disminuindo a produción cando as árbores xa van medrando, van aumentando o volumen da súa copa, e por lo tanto chega menos luz. E para rematar, pois vou-vos a falar dun sistema silvopastoral que está bastante de moda en Galicia nos últimos anos, o sistema silvopastoral con porco celta. O porco celta é o porco do país, é o porco que había en Galicia hasta mediados do século pasado, no rural. Unha raza autóctona e que prácticamente desapareceu, porque cando se foron introducindo variedades máis productivas e tamén de ciclo productivo máis curto, non? Os chamados porcos brancos, ou porcos de granxa, non? Que foron sustituindo o do país. Pero, bueno, desde hai uns anos, desde os anos 80, creo que xurdiu unha asociación que se chama Soporcel, unha asociación que se dedica á recuperación, non? Desta raza celta. Estes sistemas silvopastorais con porcos celtas, o ideal é establecelos en soutos de castiñeiros, non? Porque é importante que na dieta do animal, nos 2 ou 3 últimos meses previos ao sacrificio, é dicir, os 2 ou 3 últimos meses de ceba, entren as castañas na súa alimentación, porque iso mellora de forma moi importante o produto estrela destes porcos, que é o xamón. Entón, o equilibrio de ácidos, lo que son o oleico, o palmítico e esteárico, pois é o idóneo para que a calidade organoléptica da carne, o olor, o sabor, pois sexan os mellores, non? Entón, se establecemos este sistema silvopastoral en Souto de Castilleiros, temos dúas opcións, non? Unha sería todo o ciclo productivo, que é máis dun ano, os porcos no souto, ou ben metelos no souto soamente os 2 ou 3 meses últimos de ceba, cando é importante que consuman as castañas, non? Eu inclínome máis por esta última alternativa, porque se os porcos están permanentemente no souto, e sobre todo se o souto están pendiente, como que é moi frecuente en soutos vellos, todos os problemas de erosión e de degradación do solo por erosión poden ser importantes. Pero, bueno, tamén hai en Galicia granxas, explotacións con porco celta en bosques ou plantacións de outras árbores, non? Por exemplo, en carballeiras, onde comen as landras en vez das castañas, pero tamén en piñeirais e eucaliptais, onde non teñen nin castañas nin landras, non? Nestes casos, cando están en piñeirais ou eucaliptais, é frecuente que nos últimos meses de ceba, pois os propietarios, os cuidadores, pois merquen castañas que chaman castañas bolercas ou ruís, esas castañas que teñen pouca carne, ou incluso castañas que están furadas por vermes, que nos últimos anos pois son pragas frecuentes tamén nos outos, que son as castañas que teñen precio baixo, normalmente 20, 25 céntimos o kilo, e entonces lévanllelas ao pilleiral ou ao souto,
E, polo tanto, ainda que non estén os porcos ou o sistema silvopastoral non estén nun souto, pois os efectos finales en canto a calidade da carne e precio da carne pois poden ser similares. E, ademais, o beneficio estes sistemas silvopastorais tamén teñen en canto a limpeza do monte, do sotobosque, pois un efecto moi positivo, non? Ás veces demasiado positivo, non? Porque se fozan moito eso, pois pode haber problemas de erosión, como comentaba antes. Bueno, aquí vemos algúns datos en canto á produción, non? Normalmente, a primeira cubrición ou inseminación faise cando teñen 10 ou 11 meses, as femias. O período de xestación son entre 114 a 115 días. O intervalo entre partos 180 días, polo que o número de partos por ano pois normalmente son 2. Son bastante prolíficos, de 12 a 14 vacoriños por parto, e un período de lactación de 45 a 60 días. Un peso cando nacen entre 1,1 e 1,3 kilos, cando se destetan de 5 a 8 kilos, normalmente entran no monte a partir de 18 ou 22 kilos, cando teñen 3-4 meses, e a idade de sacrificio entre 12 e 14 meses, non? Como vedes, é un ciclo longo, non? De un ano ou máis dun ano, cando os de granxa habitual, os porcos blancos habituais en granxa, pois normalmente sacrificase en 8 meses, incluso a veces menos, non? Peso vivo medio sacrificio 150 kilos, peso vivo é 120 en canal, e a ganancia media diaria de peso entre 0,3 e 0,5 kilos. Bueno, hai unha normativa, non? Que ten que ver con estes sistemas silvopastorais, non? Hai un Real Decreto do ano 2002 relacionado máis ben co benestar animal, non? En que proíbe a castración, digamos, cirúrxica, non? Permite a castración química, non permite a vincadura nasal. A vincadura nasal é ese ferrete, non? Que se poñía antes aos porcos para que non fodaran, e tampouco permite ou impide ou proíbe a corta de rabos, non? Normalmente estes porcos pois non sei moi ben porque teñen tendencia a mordirse os rabos uns a outros, non? Entonces era habitual que se lles cortara o rabo para evitar que romperan, que morderan e que sangrara, pero bueno, eso ahora está prohibido. Logo hai outro Real Decreto xa do ano 2009 que permite a castración de femias por método cirúrxico en zonas onde hai xabarín, por tanto Galicia sería prácticamente toda Galicia, para evitar os cruces de xabarín coas femias celta. E no 2011 a Xunta de Galicia tamén aprobou un decreto que é importante en relación con este tipo de explotacións, que trata de evitar o sobrepastoreo, a sobreexplotación e, polo tanto, os efectos negativos, sobre todo nos solos. E o máis importante é que limita a carga. Nestas explotacións en extensivo de porco celta, a carga máxima son 15 porcos por hectárea. E logo que é importante ter un programa de manexo e rotación que aproba o goberno, os servizos do goberno, os servizos da Xunta. Isto é tamén vai na liña de que non poidan estar permanentemente no mesmo sitio, senón que teña que ir rotando cada ano en parcelas distintas, en superficies distintas, para evitar os problemas, os inconvenientes de tipo medioambiental e, sobre todo, de deterioro dos solos que se poden producir. Un modelo de sistema silvopastoral en Souto de Castiñeiros pois podría ser o que vos vou a comentar. 100 ou 150 árbores por hectárea, iso é habitual nun souto. Os soutos de Castiñeiros normalmente plantanse a 8x8, 10x10 ou 12x12, é dicir que é un marco de plantación amplo, poucas árbores por hectárea, porque o que nos interesa é que medren moitas copas para que que non haxa moita competencia entre elas, non? Para que teñan copas amplas, que lles chegue a luz e que, por lo tanto, poidan florecer moito e producir moitos froitos. Poden ter unha produción aceptable a partir dos 10-15 anos,
aínda que a produción de castaña pode empezar antes, aos 8, 10 anos. Unha produción media podemos estimar de 40 a 50 kilos, aínda que hai casos excepcionais, non? Un castiñeiro pode producir hasta 100 kilos de castaña por ano. É importante ter en conta que se queremos ter o mellor xamón, non? Que, como vos decía, o produto estrela dos porcos celtas, é importante que durante os últimos meses de ceba consuman de 4 a 5 kilos de castañas por animal e día. Entón, o modelo sería o seguinte, non? Por exemplo, 100 árbores por hectárea, 100 castiñeiros por hectárea, 45 kilos de castañas por árbore, ainda que sabemos que isto non sempre vai a ser así, haberá anos mellores e anos peores, non? Como sucede con todas as producións agrícolas en exterior. Serían 4.500 kilos de castañas por hectárea. Si estimamos que cada animal debe consumir 5 kilos por día durante 60 días, durante os 2 últimos meses de ceba, pois as castañas producidas permitiríanos ter 15 porcos por hectárea, que é o máximo que nos permite a normativa vixente. Tendo en conta que cada 8 ou 10 kilos de castañas supoñen unha ganancia de 1 kilo de peso vivo dos porcos, pois coas castañas que van consumir engordarían os porcos de 30 a 40 kilos, non? Que é outro parámetro importante para que a calidade da carne, non? En concreto do xamón, pois sexa a óptima. Bueno, e había que acompañalo pois tamén de 2-3 kilos de pienso ao día, lóxicamente. E nada, pois con isto termino o que vos quería contar. Xa me pasei un poquinho de tempo. Moitas gracias. Se hai alguma pregunta? Sí. Dime, Luis. Como vivo no rural, ti sabes, fixeches moitas experiencias, moitos proxectos, é un mundo que fixeches. Gustaríame que nos aconsellaras as comunidades de monte, neste caso de Carballedo e de Viescón, que está aquí presente, e a de Ponte Caldelas e de Bixabade, pois, despois de todos os estudos que se fixeron, que fixeches ti, que son fixeches moitos estudos, alguna parcela desa non era no marco da curra, Sí. A da parcela de exclusión, que me daron moitos toxos, esa do marco da curra. Recordo desa forma. Que nos aconsellaras un pouco a hora de protexer as especies do monte, que especies serían para chegar a un resultado final, tendo en conta que o cabalo de batalla o noso enemigo grande son os incendios forestais. O sea, para que faga barreiras naturais de cortalumes e haxa unha produción a funcionabilidade diversa o máis posible dentro do medio, incluindo pois, a diversidade de ir ao monte, velo, todo eso, turismo, etc. Produción, introducción de animais, que especies serían as óptimas para resumir así? Bueno, desde o punto de vista dos incendios, da prevención de incendios, pois está claro que un escenario como temos en Galicia, non? Que hai comarcas nas que só hai eucaliptos, non? Por exemplo, a Mariña Lucense e o norte, a zona de Ortigueira, comarca de Ortigueira Ferrol da Coruña, zonas tamén onde hai grandes masas de pinos, que son especies pirofitas, especies que arden ben, que propagan ben o lume, o eucalipto ten os aceites esenciais, o piñeiro a resina, que non quero dicir que non haxa que non sexan importantes estas especies, que son importantes para industrias que temos en Galicia, pero o que deberíamos evitar son as masas continuas, non en grandes extensións sin ninguna interrupción, non? E lóxicamente para as interrupcións, para as discontinuidades,
pois as especies máis importantes pois son as frondosas, por exemplo, as nosas frondosas, non? Non vou buscar por non por razón de tempo, non? Algunha fotografía que teño aí do incendio que houve no ano 2022 no Courel, en Valdeorras e no Courel. Na Serra do Courel arderon unhas 11.000 hectáreas, ardeu incluso un pobo, o pobo de Vilar, ardeu algún souto, o souto de Vilar tamén, non? Pero hai que ter en conta que este souto fora demoucado e deixaran, non trituraron nin sacaron os restos da demouca, entonces ali, pois aquilo era un polvorín, non? Porque eu teño fotografías onde se ve como o incendio bordeou os soutos de castiñeiros, e os soutos de castiñeiros ademais son estar alrededor dos povos, e polo tanto impediu o souto que chegara ao lume, ou foi máis fácil atallar o lume desde o souto que si fora piñeiral, non? Os piñeirais pois arrasounos, non? Entón, eu penso que ademais que esas discontinuidades, incluso desde o punto de vista tamén de paisaxístico, de producións madeireiras, non madeireiras como as que acabamos de falar, e todo iso pois son tamén importantes, non? O mellor grandes áreas cortalumes, non soamente os cortalumes estes que hai lineais, seguindo liñas de máxima pendente, que a veces, bueno, todos os anos se traballan, non, para que non haxa vegetación, pero claro, ao estar en máxima pendiente, pois tamén hai problemas de erosión importantes, problemas de impacto visual. Entonces, eu sería máis partidario de áreas cortalumes nas que haxa especies bueno, pois non tan pirófilas, non, como os carballos, bidueiros, fallas onde se dan, castiñeiros, freixos, pradairos, en fin, as nosas árbores autóctonas, e logo, pois, se é posible tamén con un sistema agroforestal, non? Que o sistema silvopastoral que manteña limpo o sotobosque, non? Non comentaxe nada da apicultura, cando todo o que se da apicultura é gracias a ti, acordaste daquelas 12 palmeras que tiñamos en Montán. Sería interesante, pois, as comunidades de montes poder chegar a ter unha parte, bueno, agora temos a vespa asiática, a velutina, que bastante toca pelotas para as abellas, pero sería importante, pois, ter un colmenar, pois, unhas parcelas de carballos, as parcelas de piñeiro, que tamén van a flor do eucalipto, de todo, porque a diversidade no monte eu creo que enriquece, pero claro, temos que evitarnos que a destrucción do monte cada 10, 12 anos ou 15 é un lume, ve unha nortada e está fora de control, non hai que, porque despois empeza a arder por todas partes e eso, a eliminación das especies pirófonas, eso por supuesto, pero eu son partidario, e eu tiño falado aquí co presidente noso, de todas as vaguadas, de alguna maneira, os servicios forestais da Xunta, alguén lles tiña que decir que había que apostar por frondosas nesas grandes vaguadas para evitar ese gran problema que temos. Porque de pouco me sirve estar protegendo un pinar de 12 anos que ten uns nada, e veña un lume e o arrase. Si, nas vaguadas... Cando sabemos que debaixo dun souto é difícil ter, debaixo dunha carballeira é difícil ter, e se arde calquer persona entra con ramiño e o apaga. De feito, así nas vaguadas e nas marxes dos cursos de auga, pois xa non se permite, non? Que se planten vinos ou eucaliptos, non? Pero bueno, é certo, tamén agora hai unha moratoria de que non se pode plantar eucaliptos e hai por aí moitas plantacións recientes, non? Que están fora da lei, non? Pero sí, eu penso que, bueno, había que tender, non, cara a unha armonía, un equilibrio, non, entre as distintas especies, non? Os datos do último inventario forestal continuo que se está facendo, pois dan como cifras globales unhas 400.000 hectáreas de eucaliptos, unhas 400.000 hectáreas de pinos e unhas 600.000 hectáreas de frondosas, non?
Pero claro, iso é engañoso, porque pensamos, 70.000 hectáreas de frondosa, isto é unha maravilla, estamos moi ben en frondosas, pero a maior parte desas frondosas pois son as parcelas que arderon e se abandonaron, fincas de propiedades das explotacións agropecuarias que van quedando abandonadas, e entonces a vegetación natural, a vegetación autóctona, pois vai entrando, non? Pero claro, moitas decenas de miles de hectáreas desas frondosas pois son, se non se fai nada aí, se non se fai un rareo, se non se fan podas de formación, se non se pois serán achaparrados, serán como matogueiras de carballos, matogueiras de bidueiros. É engañoso porque poderíamos pensar que temos 70.000 hectáreas de bosques autóctonos en bo estado de conservación, cando realmente eso non é verdade, non? Boa parte desa superficie pois son carballos, bidueiros, especies autóctonas, sí, que van medrando como poden entre os toxos, entre os fentos e tal, medran torcidos, medran achaparrados, que nunca serán bosques maduros das nosas especies autóctonas, non? Pero ademais hai un problema tamén desde o punto de vista, vamos a chamar, comarcal, non? É dicir que hai comarcas, como decía antes, como a Mariña de Lugo, que prácticamente é un eucaliptal continuo, non? Entón, aí, tanto desde o punto de vista paisaxístico, desde o punto de vista estético, desde o punto de vista do perigo de incendios, non? De outros aspectos como a biodiversidade, non? Como os ciclos hidrolóxicos, e iso pois é un problema. O que pasa que eso, se non se preveu no seu momento, é moi difícil arranxalo, non? Porque poderíase establecer unha norma de que, bueno, que non poida haber pois máis de 2.000 ou de máis de 100, 200 hectáreas continuas, por exemplo, de eucalipto ou de pino. Pero como se aplica eso, non? Sobre todo nun contexto de parcelas pequenas, non? Nun contexto de minifundio, non? En Galicia son privados, unha comunidade, pero son privados, esa comunidade. E non ten por que a comunidade ao lado estar a expensas de... Se nós temos a comunidade de Viascón que ten toxos, nos perjudica. O día que veña un lume, se nós temos os toxos e eles están invertindo aí, o mismo. Debía haber algunha norma, en que sean montes vecinales en mancomuns, dirigidos por unha directiva, algo que, non sei, facer un macro proxecto de Xunta, un macro proxecto onde se crearan por lei barreras naturais. Van a arder 300 hectáreas, pero non van a arder máis. Non que empece en Cervedo, o lume chegue a Armendar. Sí, eso realmente a Lei de Montes contempla, non? Os plans de ordenación forestal por comarcas, non? Pero eso non se aplicou, nin se aplicará, seguramente, porque pode xerar moito descontento, non? Entre propietarios. Vou contar unha anécdota, non? Hai xa bastantes anos, de unha conferencia ali na Escola de Enxeñería de Lugo, onde son docente eu, José Manuel Silva, que é un enxeñeiro agrónomo de Chantada, que foi un alto cargo na Unión Europea, director xeral de Medio Ambiente, me parece, e outros cargos, non? E entonces nos comentaba, porque se falaba destes temas, non? Do problema do eucalipto, se hai moito, se hai pouco, se debería haber máis, se debería haber menos, se as masas continuas de eucalipto, se os problemas dos incendios, o problema do minifundio. E entonces ele nos contaba que un día, falando con Manuel Fraga, cando era presidente da Xunta, que lle comentou, lógicamente Fraga era coñecedor de sobra, non, da problemática do minifundio, de todo isto que estamos falando, non? E entón lle dixo que como non establecían normas, non, encamiñadas a superar eses problemas. E parece que Fraga lle dixo, mire, eu estou aquí para ganar eleccións.
Nós temos un monte que intentamos, primeiro porque a xente cando entramos neste mundo descoñecemos totalmente, non somos profesionais, non temos nin idea disso, cercamos a profesionais, preguntamos e todo isto, pero é moi complexo por o seguinte, nosotros agora temos igual en silvicultura recuperada a carballeiras, temos estar en torno a carballeiras, están pequenas carballeiras, en torno aos 150, máis ou menos 150 hectáreas, máis ou menos que recuperamos os últimos 4 ou 5 anos, porque xa ben viña compañeros que estaban antes, tamén se viña facendo un galado bastante importante, a recuperación de carballo. Pero nos encontramos, cando facemos plantacións, acabamos de plantar un torno de 250 hectáreas e plantamos sempre coa idea que nos comentaba ahora novo, que era facer unhas barreiras naturais para que fora sempre con frondosa e o pino, evidentemente, tamén componente de mantemento de poder ter diñeiro para poder facer todo isto e plantamos por si pode haber un 40-60 máis ou menos. E nos encontramos que cando é silvicultura moi ben, porque se árbore nace moi ben e se mantén moi ben, pero cando nos plantamos castiñeiro, que plantamos carballo, só, nunha parte, nos encontramos que rapidamente nos morre. O abedugo sí que se nos dá, pero o carballo e o castiñeiro non se produce. Cando é plantado, habitualmente plantado de que ven de unha para un viveiro. Entón, claro, algún técnico nos dice, por esa pregunta miña é que como facer para que nesas zonas onde queremos plantar, onde queremos facer zona de protección, se dé o carballo e se dé o castaño. Algún técnico nos dice que a idea sería plantar tamén aí outro árbol que medre rápido, como pino ou algo así, e se protexa de baixo e por facer unha corta, igual a 15 anos, que xa ese carballo, ese castaño, tiña xa unha altura e xa se pode dar. A pregunta vai un pouco así. Sí, eso é unha fórmula, non? Nos piñeirais, incluso nos ocalizais, sempre se meten árbores, van nacendo árbores autóctonas, non? Bidueiros, carballos, castiñeiros. É unha forma porque onde o piñeiro é natural, non? En Galicia, pois, hoxe son, vamos, considérase que son todo plantacións, non? O que temos, non? Ainda que houve piñeiros naturais no pasado, non? Pero noutras zonas de España onde hai piñeiros naturais, pois ás veces eses piñeiros van nacendo, rexerándose de semente e van acompañados tamén de frondosas. Por exemplo, no sistema central é moi frecuente que haxa o cerqueiro, o Quercus pirenaica, non? Entonces, incluso a veces se produce como unha prelexa polo espacio, non? O sea, quen gana, o piñeiro ou o cerqueiro, non? E, bueno, e iso aproveitase ás veces para, logo, en algunhas zonas, para cortar os pinos e rexenerar que se vai rexenerando o cerqueiral, non? Iso é unha fórmula, non? Pero, bueno, logo debemos ter en conta tamén que o carballo, o castiñeiro, pois requiren suelos de certa profundidade, que non van onde vai o piñeiro, onde vai o eucalipto, vamos, en algunhas zonas onde van piñeiros e eucaliptos, non? E ás veces queremos tamén ter carballos e que non se queden achaparrados, que non se queden en matos, en terreos que non son propios para eles, non? Eu aconsellaría tamén, se tedes tanta superficie de carballo, pois facer un pequeno viveiro vos, non? Dos carballos da idade que están adaptados xa á zona, non? E ver se iso van mellor. Porque, claro, se depende tamén, como se compra no viveiro, vai to ver de onde é a procedencia. E o problema é que non é porque sempre se dá na franxa de seguridade, que é onde máis temos o problema. Franxa de seguridade ou cando estamos ao lado de onde temos unha outra comunidade de montes, e é como isto que temos que lleva a facer unha zona precisamente de pararse, de parar de que o lume pare o propio árbol, que é un pouco a idea. Al final, eu sempre digo, e o outro día na clausura decía que nos estamos facendo bosques para os nosos netos. Que é un pouco a idea, é dicir, que ese bosque sexa un pouco ordenado e que ao mesmo tempo tamén se defenda o lume, que agora hoxe en día é o enemigo máis grande que temos. O bidueiro non é tan exixente como o carballo e como o castiñeiro, non? Pero o viveiro pode ir en suelos máis pobres, menos profundos. Esta non é zona algunha verá, non? Pero non é zona moito de bidueiro, non? Pero, bueno, é un árbol, ao fin e ao cabo, é un árbol do país, un árbol autóctona que é medre rápido, bastante rápido, máis rápido que o castiñeiro e co carballo, non? Entonces, ás veces, para formar esas barreiras ou esas zonas de discontinuidade, esas franxas, pois tamén pode ser unha especie interesante, non? Que máis plantamos? A que máis plantamos e que máis se nos dá? O bidueiro. Eu penso que tamén a planta, para min, que non chegan igual as condicións cando veñen.
Eu teño, bueno, en Viascón temos feito alguna plantación e a veces, bueno, coincide que vas a mirar como está plantando. Eu cando vexo aquellas plantas a min non me gusta nada, o sea, parece que está máis acá que alá, entendes? Xa, a planta que ven dos viveiros, dices, Sí, claro. sí. Claro. Eu non sei se é porque hai moita demanda, non han feito, porque non a cuidan ou porque... Sí. No, eu creo que... Non sei, me parece. Porque demanda hai pouca, A parte dun terreno, Sí, claro, terreno é moi importante, sí. Hai certas persoas, non hai que plantar castaños aquí, pero o que acaba de dicir, non? Se o terreno non vale, Claro. vale a pena. No, vai ser un fracaso. Sí. Fracaso, Sí, sí. Ese vai a ser un dos problemas que están aquí as áreas de defensa que están montando ahora con as novas repúblicas e tal. Tratan de instalar donde non van a funcionar, porque se dice que na beira das pistas e tal, pero claro, hai sitios onde si hai chan, hai outros sitios que non hai. E de todas maneiras, un dos problemas que plantease ao principio, ese debería ser un dos objetivos da mancomunidade, de ter unha visión máis amplia de todo o Concello. Porque o que dice non é viable, porque agora ti explícalle que os de Loureiro que deixen todo de frondosa e os de Corredoira que puedan ter pino e eucalipto, por decir algo. O sea que habería as áreas naturales, cando pasa un incendio, quedan as vaguadas. Sí, Esas son as que quedan. Entón, está claro, estamos dicindo os intereses. E aquí, por exemplo, a vaguada de Loureiro, todo frondosa, que non poden ter un eucalipto de HSI, claro que non vamos a vivir. E despois, con respecto á planta, eu creo que aquí o problema foi de que vimos o Concello xa fai moitos anos atrás, non houve nada mellor xenética do carballo. Eu creo que o carballo do país había, digamos, especies que con moito potencial para traballar e que a xente vira ahora mismo algo, porque a que podes tirar o carballo? A viña. Desgraciadamente é así. E claro, pero sin embargo no pino e no eucalipto sí que divulgancho rapidamente, o eucalipto é diñeiro no bolsillo, para que a xente tuvera realmente o amor polas especies autóctonas, sobre todo polo carballo, sí que algo se fai por aí, os árboles plus, que están... pero que había que verlo traballado e que agora mismo no mercado ver a planta dunha certa calidade que che merecerá a pena tal, e había algunhas, digamos, de carballo que tiñan unha madeira excelente, e o rolo americano que nos venderon aí. Sí, sí. Eu penso que nós podíamos ter carballos madeireiros igual que teñen en Francia ou teñen en Alemania, non? Os tablos con os precios astronómicos, non? En cambio aquí, pois, se o compran é para a leña, a maior parte dos carballos que temos aquí, non? E o problema, en parte, a veces é que queremos poñer carballos tamén onde non van, pero a xenética ten moita importancia. Desde aquí, salvo algunhas excepcións, por as montañas orientais, pois hai algunhas carballeiras que teñen carballos tanto Robur como Pétrea, que son tamén os que teñen en Francia e en Alemania, que non son as mesmas especies que as nosas. Vense exemplares dereitiños, con moi bon porte forestal, pero predomina, sobre todo aquí nas zonas máis costeiras, os carballos realmente mal feitos, non? Carballos que teñen un tronco, sí, pero a veces medio torto, logo enseguida ramificados, foron cepados repetidamente para a leña e iso deformounos. Os mellores pés aproveitáronse no pasado para travesas do ferrocarril, para a construcción naval e para outras historias, e foi nos quedando un máis ruinciño. E entonces, se non se fai unha laboura de mellora xenética, pois desde o punto de vista, teremos carballeiras moi bonitas, gastemos, pero desde o punto de vista da produción de madeira de calidade, pois non. A mí me chama a atención un tema, porque aquí temos carballeiras do Rei, temos antigas carballeiras do Rei, que no seu momento produciron os famosos galeóns. Claro. E por que aí nesa zona? Porque aí nesa zona o carballo tampouco é de calidade. Porque me chama a atención, porque tampouco sigue sendo, en teoría foi mimado, esas carballeiras foron mimadas. Quedaron os peores son. Os outros foron por vales. As carballeiras do Rei quedaron... Sí, pero quedaron prácticamente... Claro, porque irían sacando os mellores e foi quedando peorciño, non? Sí. Entón é moi importante, claro, ahora mesmo estánse facendo traballos de mellora xenética forestal. En que? Pois nas especies que teñen máis interese económico. Estáse facendo no pináster, xa hai pinos resistentes ao nematodo, con mellor porte, con mellor calidade de madeira, máis resistentes á sequía pensando no cambio climático. Estáse facendo algo co radiata, entre outras cousas, por exemplo, tamén resistencia ás bandas marrón, que é un desastre, non? Estáse facendo algo co eucalipto, pero está facendo Ence, que é a empresa máis interesada neso. E coas frondosas espérase
máis vale tarde que nunca, non? Que se empeza a facer algo, non? Porque a Xunta aprobou, creo que foi ano pasado, igual que hai o plan estratégico este para o Castiñeiro, aprobou un plan estratégico para as frondosas, non? E en ese plan estratégico, no que participamos na elaboración, contémplase a mellora xenética, non? É dicir, que é de esperar que se faga algo tamén que as nosas frondosas desde o punto de vista da mellora xenética para producir madeira de calidade. Pero bueno, hai moitos anos que se debía facer, eu recordo, estando xa eu en Lourizán, é dicir que debe haber 30 ou 40 anos, pois xa se iniciou un programa de mellora xenética que incluía as frondosas daqui, non solamente os carballos, os castiñeiros, incluso a cibro e outras especies nosas. Pero eso quedou no limbo do olvido. Sí. 5 anos, eu estuve participando no plan. Nese plan, con Gabriel Tobal. Que dei eu e un enxeñeiro do Manso tamén. En toda Galicia. Claro. Bueno, unha pregunta máis. Moi ben, pois moitas gracias.